Ben, continuamos este Telenovas e vamos a falar cun dos componentes de Vallados Teatro, Carlos Rei Álvarez, que van a representar unha nova obra en Merlán este día 15. Pois sí, alá iremos ás 12 da noite, chámase Sempre hai cousas, porque sempre hai cousas, e nada, a ver se temos tanta xente como vai a ver o domingo que a Panorama. Vallados Teatro vai comenzar unha xira teatral deste inverno. Cantas teñen contratadas hasta ahora? Pois temos Merlán, tamén temos Merlán e Merlán. Bueno, pois son bastantes así para empezar este ano. Contanos que teñen pensado acudir ao teatro, a Mostra de Teatro Internacional de Braga, en Portugal. Como nos pode dicir algo desto? Pois temos que dominar o portugués un pouco máis, se non mancho. Como se está sen odio. Bueno, pois ben, xa saben, o día 15 en Merlán a partir das 12 da noite, a actuación de Vallados Teatro, que inda que son Vallados Teatro, está composto por 4 componentes: Antonio Vázquez Portomeña, Ángeles Negrol, Carlos Rei e Paco Maciñeiras. Gracias pola súa atención. Soy Navidad.